Todas as causas xustas están na miña bandeira. As causas que conquistaron dereitos, as que derrotaron injustizas, as que defenderon a vida e a terra, as que abriron camiños de liberdade e esperanza. Nela, Rosalía Castelao. Nela, Rosa Parks, Lumumba ou Sankara. Nela, a dignidade e a resistencia do pobo palestino. Nela, Marielle Franco. Nela, a loita dos povos e a dignidade das humildes. E nela, todos os dereitos. A sanidade pública. O dereito á vivenda. A igualdade entre todas as persoas. A cultura e a lingua de noso. A miña bandeira é solidaria. Coida da xente e a máis do país. E quere gañar un futuro mellor, libre e novo. Por unha Galiza de seu, nun mundo en paz. Dar un afectuoso saúdo ás organizacións amigas do noso país que nos acompañan hoxe. Están aquí con nós Vía Galega, Asociación para a Defensa Ecolóxica de Galiza, ADEGA, a Nova Irmandade Nacionalista, Escolas de Ensino Galego, Semente, Asociación Sociopedagóxica Galega, Galiza por Palestina, Organización Galega de Comunidade de Montes en Man Común, Sindicato Labrego Galego, Erguer, Estudantes da Galiza, Federación Rural Galega, Solidariedade Galega co povo saharaui, Avante LGBT, Marcha Mundial das Mulleres na Galiza, Coordinador Antifascista do Bierzo, Federación Galiza Cultura e Fundación Eira. A todas elas, grazas por estar aquí. E queremos tamén saudar a outros colectivos e loitas aquí presentes. É un orgullo contar aquí convosco nesta grande movilización do Día da Patria Galega. Enviámosvos a todas e todos un fraternal saúdo. Están aquí connosco Instituto de Estudos Chairegos, a Comisión pola Recuperación da Memoria Histórica da Coruña, a Asociación Lucense de Solidaridade co Pobo Cubano Xuntos con Cuba, Plataforma en Defensa da Sanidade Pública de Catoira, Asociación Veciñal da Agra do Orzán da Coruña, Parque da Agra xa! Desde Lugo, Asociación Veciñal As Carballeiras e Plataforma Veciñal Barrio da Residencia, Asociación Cultural Entre a Neua, Plademar, Plataforma en Defensa do Marisqueo e da Ría de Muros e Noia, Con Lupa, Asociación Cidadá contra a letra pequena e as cláusulas abusivas, Bombeiros Forestais de Galiza, desde a Ría de Muros e Noia, Plataforma Comarcal contra as verteduras da mina de San Fins, desde Cacheiras, en Teo, Plataforma Stop Planta de Residuos, Aldeas Limpas, desde o Val do Dubra, Plataforma Non o Vertedoiro de Niveiro, Plataforma Veciñal, Mina Touro Pino, non. Desde Brión, Plataforma Non a Balsa, Cornada Tambre, e colectivos veciñais en loita contra a macrocelulosa de Altri. Acompáñannos hoxe aquí o Baixo Ulla Vivo, a Ulloa Viva, Arzúa Viva e Santiso Vivo, xuntas para berrar Altri non! Altri non! Altri non! E mina tampouco, non o espolio da nosa terra. Nós somos nacionalistas e somolo da única forma en que se pode selo, sendo ao mesmo tempo internacionalistas. En un contexto como o actual, se cabe aínda máis, sempre antiimperialistas.
porque a solidaridade é a tenrura dos povos. E esa solidaridade tamén está presente hoxe nesta praza. Contamos aquí coa presenza das seguintes delegacións internacionais. Dende Portugal, Partido Comunista Portugués e Bloco de Esquerda. Do Sáhara, Frente Polisario. De Uruguai, Partido Comunista do Uruguai. Da Venezuela, Consulado da República Bolivariana de Venezuela e Partido Socialista Unido de Venezuela. De Irlanda, o Sinn Féin. De Gales, o Plaid Cymru. Do Kurdistán, HDP, Partido Democrático dos Povos. De Aragón, Xunta Aragonesista. De Andalucía, Adelante Andalucía. De Castela, Izquierda Castellana. Do RIF, Movimento Popular do RIF. Dos países catalans, Esquerra Republicana de Catalunya, a CUP, Junts per Catalunya, Comunistes de Catalunya, Poble Lliure, Més per Menorca, Més per Mallorca e Més Compromís. Dende Euskal Herria Bildu. Eusko Alkartasuna, Alternativa e Partido Nacionalista Vasco. De Cuba, Consulado da República de Cuba. Cuba sí, Yankees non. Yankees non. Cuba sí, Yankees non. Cuba sí, Yankees non. E de Palestina, Frente Popular de Liberación de Palestina. Vencerá Palestina, vencerá Palestina, vencerá Palestina, vencerá. Vas buscando una nova inspiración. É posible, ten que haber algo mellor. Imagina unha luz que no se apaga. Toda esta ilusión no esmorecerá.
Que alegría ver esta praza da Quintana chea. Quero agora facer un agradecemento especial a toda a militancia do BNG e de Galiza Nova, porque sodes vos quen con voso compromiso diario, coa vosa entrega e co voso traballo, facedes que o nacionalismo galego avance cada día. Deixades a cabeza, o corazón e o corpo por este país. E Galiza avanza grazas a ese esforzo colectivo. Vaya dende aquí arriba o noso recoñecemento a esta grande organización que é o Bloque Nacionalista Galego. E, por suposto, unha mención especial e máis que merecida ás máis de 500 militantes de Galiza Nova e do BNG que fixeron posible a realización desta manifestación e do festival. A nosa inmensa gratitude e recoñecemento. Sodes un orgullo. Viva o compromiso militante. Galiza Nova, Galiza Ceibe. Galiza Ceibe. E agora que está a praza chea, aínda sigue entrando xente, compañeiras, compañeiros, moi bo día da patria galega. Tócame agora dirixirvos unhas palabras. E gustaríame comezar pedíndovos que vos lembredes do voso primeiro 25 de xullo aquí, nesta Praza da Quintana. Quizáis viñéstedes da man de vosos pais cando erades pequenos, ou quizáis foi con aqueles amigos que o cambiaron todo. Hoxe, mentres ollaba esta praza, antes de subir a este atril, pensaba precisamente niso. Porque mentres moitos sumades anos e décadas de 25 de xullo, entre a multitude que hoxe abarrotades esta praza, hai quen está a vivir este día por primeira vez. Alguén que hoxe está a construir o seu primeiro recordo imborrable nesta praza. Por iso, gustaríame pedirvos un favor. Gustaríame que lle désemos un forte aplauso a todas esas persoas que están a vivir o seu primeiro 25 de xullo canda nós. Un aplauso para elas. Hoxe, grazas a elas, Galiza latexa con máis forza que nunca por un futuro de liberdade para o noso país. Porque, mirade senón, esta praza, chea de bandeiras de liberdade, chea de causas xustas e chea de persoas comprometidas con un futuro mellor. Esta é a Galiza que non se rende, a Galiza que loita e que non acepta ser vasala de ninguén. E que orgullo formar parte dela. E tamén quero dicilo con toda a forza, que orgullo de militar en Galiza Nova, nunha organización combativa, chea de mozos e mozas que rachamos co individualismo do sistema e demos o paso a organizarnos no nacionalismo, demostrando que sí, que hai unha mocidade que non renuncia ao seu futuro nin ao do seu país e que entende que a emancipación nacional e a emancipación da mocidade son dúas caras da mesma moeda. Sabedes que vivimos un momento moi complicado, co auxe global dunha extrema dereita que quere dividir o pobo, sinalar culpables e espallar o odio para agochar o fracaso dun sistema que só beneficia a uns poucos. Así é como o imperialismo xustifica as súas guerras mentre nos condena a mocidade á precariedade. Mas tamén sabemos que non van pasar, porque aquí hai un pobo organizado e porque o nacionalismo galego é a mellor ferramenta para combater o fascismo. Porque non hai nada máis revolucionario que ser militante nacionalista e defender a soberanía dos povos e a paz no mundo.
Por iso saímos a berrar contra o xenocidio do pobo palestino. Unha vergoña para a humanidade e facémolo coa convicción que do río ao mar, Palestina vencerá. Palestina vencerá. Palestina. E por iso saímos tamén o pasado 30 de maio ás rúas de Vigo a combater o militarismo españolista contra a OTAN, contra o gasto militar e contra unha Unión Europea entregada á guerra. Porque sabemos que con máis armas non se vai construir un mundo máis seguro. E por iso tamén sairemos ante calquera agresión contra Cuba, contra o Irán, contra o Yemen, contra o Líbano, porque a paz verdadeira implica a defensa activa dos proxectos políticos que combaten a orde mundial imperialista. Por iso, nos loitamos por unha Galiza soberana nun mundo en paz. Unha Galiza soberana na que a mocidade non teña que elexir entre aceptar a precariedade ou emigrar, na que o custo de vida non nos afogue, na que a vivenda sexa un dereito garantido e onde poder atopar condicións laborais dignas aquí. Unha Galiza que non teña que ver o seu monte arder ano tras ano, mentras a expolian para beneficio dos de sempre. Unha Galiza con igualdade real, transfeminista, sen discriminacións, nin violencia machista, nin LGBTI-fóbica. Unha Galiza onde a mocidade poida estudar, traballar, crear e facer vida íntegramente na lingua do seu país. Porque xa abonda de políticas galegófobas, porque non aturamos nin un ano máis do vergoñento decreto que proíbe a nosa lingua no ensino. Queremos vivir en galego, sen límites nen complexos, na Galiza en galego. Na Galiza, en galego, na Galiza. E que ninguén nos diga que este é o fin da historia, porque se algo temos demostrado é que este pobo é capaz do que se propón. Como dicía Castelao, teñamos fe no noso pobo e moi logo o noso pobo terá fe en nós, porque un pobo que recupera autoestima é un pobo imparável. E aí temos o exemplo de Altri. A movilización social ten resultados. Fomos quen de frear o espolio e darlle un golpe nos dentes á política colonial que promove o PP no noso país. Unha demostración brutal de autoestima colectiva. Por iso, nós cremos en Galiza, cremos na súa xente, cremos na súa mocidade e imos transformar este país. Ímolo facer con coherencia nos principios políticos que nos trouxeron ata aquí, sen renunciar nunca á autoorganización e coa nosa bandeira por diante. Porque esta é a nosa bandeira, a bandeira da patria galega, a única que nos representa, tricolor e republicana, porque non somos vasalos de ninguén. Galiza non ten rei. E se hoxe seguimos erguendo esta bandeira é porque houbo quen antes a sostivo nos momentos máis difíciles. Houbo quen entregou a súa vida á causa da liberación nacional de Galiza. E por máis que o intenten ocultar e agochar, non o van conseguir, porque nós sabemos a verdade. Esta bandeira é o legado de Alexandre Bóveda, asasinado por defender a dignidade de Galiza. É o soño de Castelao, quen sempre loitou por unha patria dona de sí. E tamén a entrega de Moncho Reboiras, quen fixo da organización e da loita unha forma de amor por este país. Moncho Reboiras, a loita continúa.
A loita continúa. Moncho Reboiras, a loita continúa. E por iso, Reboiras segue a ser para a mocidade galega semente de vencer, porque poderán asasinar as persoas, pero este pobo seguirá dando a luz patriotas ata que na nosa terra se cumpra a vontade dos mártires. Nos queremos unha república galega, queremos a independencia do noso país, porque non nos cansaremos de dicilo. Galiza é unha nación, queiran ou non, somos unha nación e temos dereito á autodeterminación. Que queiran, que non, Galiza é unha nación. Compañeiras e compañeiros, confiemos en nos mesmas, convenzamos a máis xente de que outra Galiza é posible, porque a historia non está escrita, escríbena os povos que loitan. Galiza precisa de máis militancia nacionalista, de máis mocidade organizada e de máis Galiza nova. Estamos preparados para dar a batalla, e non o dubidedes. Nós imos vencer. Viva o Día da Patria Galega! Viva Galiza nova! Viva Galiza Ceibe Popular! E agora deixo-vos cunha persoa que encarna perfectamente a autoestima e a esperanza que necesita este país. Deixo-vos coa portavoz nacional do BNG, Ana Pontón. Sí, pero igual. Está. Compañeiros, non se escoita, non? Non se escoita. Alguén nos está interferindo. A ver. A ver. Hai que subir o volumen. Viva Galiza Ceibe, viva o BNG. Compañeiros, compañeiras, hai nacións que existen porque alguén as debuxou nun mapa con liñas rectas e tinta fría. E hai nacións que existen porque se sinten na pel da historia, construída desde a razón, desde o amor e desde a dignidade. Galiza non naceu nun papel. Galiza é froito vivo de séculos de historia, de cultura e de identidade, construída xeración tras xeración. Unha nación con raíces profundas e que está en pé porque cando quixeron negarnos, houbo persoas valentes dispostas a defendela. Cando quixeron calar a nosa voz, houbo quen falou máis alto. E cando quixeron condenarnos a resignación, houbo un pobo que se levantou e dixo: aquí estamos e aquí seguimos, deixándonos a pel por Galiza e pola xente deste país.
E se hoxe esta praza bate como un só corazón, non é por casualidade, é porque somos a continuidade dese fío invisible pero inquebrantable, o fío da xente que nunca se rende, ese fío azul que une a todos os galegos e galegas que sentimos orgullo de ser deste país. E ese orgullo, como decía Castelao, non se sente no bandullo, séntese aquí dentro, no corazón. O orgullo dun país que non quere mirar a ninguén por riba do ombreiro, pero que tampouco vai baixar a cabeza porque sí, somos unha nación e queremos escribir a nosa propia historia, queremos estar no mundo con voz propia. Unha historia na que o noso pobo este con voz propia ante os grandes cambios e transformacións deste tempo, porque decidir por nós mesmos é a chave para converter as incertezas e os perigos en oportunidades. E se hoxe hai unha ameaza para a paz e a liberdade dos povos, son os Estados Unidos, da man dun Donald Trump desbocado porque ve como a súa hexemonía está en perigo e é cada vez máis frágil, por iso reaccionan de maneira agresiva. Fixádevos, só neste ano secuestraron o presidente de Venezuela, interferiron nas eleccións de Perú e de Colombia, bombardearon Irán e intensificaron ata límites impensables ese cruel e criminal bloqueo contra Cuba. E sempre todos esos abusos preséntanse en nome de grandes palabras, da democracia, da liberdade, pero nós sabemos que o que buscan é o petróleo, as terras raras ou que os megamillonarios gañen aínda máis porque son insaciables. Chámanlle democracia, pero é imperialismo puro e duro. Un imperialismo que está patrocinando ao Estado terrorista de Israel, que promove a invasión de Siria, a limpeza étnica do Líbano ou o xenocidio en Gaza. Unha atrocidade que non nos imos cansar de denunciar, porque o pobo palestino non está só, a súa loita é a nosa loita e non poderán enterrar a dignidade de todo un pobo. Palestina vencerá e Trump e Netanyahu serán xulgados como que son criminais de guerra. Pero hai motivos para a esperanza. Hai esperanza porque cada vez máis povos están dispostos a exercer con determinación a súa soberanía e a defendela. Hai esperanza porque avanzamos cara a un mundo multipolar. E hai esperanza porque a dinámica de cambio está en marcha e a violencia do imperio non é máis que un síntoma da súa debilidade. Ninguén dixo que sería fácil, non o será, pero o camiño para a liberdade real dos povos está máis aberto que nunca e ese é un motivo para a esperanza. E as decisións de hoxe marcarán o noso futuro. Por iso hai que lembrarlle aos dirixentes europeos, a von der Leyen, a Macron ou a Merkel, aquela famosa cita de Henry Kissinger que dicía: ser inimigo dos Estados Unidos
pode ser perigoso, pero ser amigo é mortal. E así vemos como Estados Unidos humilla a Europa con sancións económicas ou con coerción comercial, militar e diplomática. Esta etapa pasará a historia da humanidade como unha demostración de prepotencia insultante dos Estados Unidos e de vasalaxe indigna por parte das élites europeas. E esta sumisión ten consecuencias. Leva a autodestrucción, pero sobre todo está levando a que as clases traballadoras e populares deste país vivan cada vez peor. Como é posible que mentre se deteriora a sanidade pública, Europa incrementara un 75% o gasto militar? Como é posible que queiran gastar 80 veces máis en armas que en políticas de vivenda? Prometeron unha Europa social e da paz, pero que fan é que os tambores de guerra resoen cada vez máis fortes. E as súas prioridades están claras. Máis guerra, menos ensino. Máis armas, menos sanidade. Máis gasto militar, menos pensións. Estas son as consignas da dereita e da socialdemocracia europea. É unha estafa e un suicidio social que non imos calar. Non á guerra, si á paz. Non á guerra, si á paz. E este non á guerra, si á paz, debe ser un compromiso que se exerza ante todo e ante todos. O que non vale é ese postureo pacifista pola mañá e pola tarde no Consello de Ministros sumisión a OTAN e os Estados Unidos disparando o gasto militar. Nunca tanta distancia houbo entre as palabras e os feitos. E mentres as medidas realmente progresistas brillan pola súa ausencia, nin derrogación da lei Mordaza, nin da reforma laboral. As rendas do traballo perden peso fronte ás do capital e os salarios da clase traballadora perden continuamente poder adquisitivo. E que decir desa nube tóxica, rancia e casposa da política madrileña que contamina todo o que toca. Que decir desa corrupción sistémica e crónica que salpica o bipartidismo e as principais institucións do Estado porque se encargaron de deixar todo atado e ben atado. E ante esta situación, só cabe darlle as grazas, moitas grazas, a Néstor e a Carme da Silva, porque están dando unha lección de integridade en medio deste ambiente tan degradado. Saben en todo momento para que están en Madrid, para defender os intereses de Galiza e das súas clases populares. Néstor, Carme, sodes a esperanza, a única esperanza de Galiza en Madrid. Grazas. E é que, ademais, os feitos falan por sí mesmos. Aí temos descontos históricos na AP9, na P53, a regeneración da Ría do Burgo, mellora das pensións, máis financiamento para a dependencia, mellora do ferrocarril interior ou 4.000 millóns de euros de quita da débeda. E despois de anos e anos de pelexa, conseguimos a histórica transferencia da AP9. Si somos capaces de facer isto cun deputado e unha senadora, que non conseguiremos con máis forza en Madrid. E por iso, cada vez máis xente sabe que o máis útil para Galiza é o BNG.
E tamén o sabe o Partido Popular. Mirad, eu recoméndovos 5 minutos mirando o telexornal. Mais non, porque eso é malo para a saúde. E a sanidade está como está. 5 minutos de telexornal e veredes o preocupados e nerviosos que están co noso avance. E sabedes que? Fan ben en estalo, porque imos a por todas e somos imparables. Imos a por todas porque este país non se pode permitir o presidente máis incompetente e desleal da historia, que xa é decir. E esa incompetencia saelle moi cara aos galegos e as galegas. Están apagando a costa da súa saúde porque están deteriorando a sanidade pública a base de incompetencia e por ideoloxía. Mirade, se non, o Grupo Quirón, parasitando da Xunta de Galiza con ese concerto de Povisa que, que casualidade, é o máis caro de todo o Estado. Están xogando coa saúde da xente, pero non lle lo imos permitir. Imos seguir defendendo a sanidade pública sempre. Esa incompetencia tamén apaga a mocidade deste país, que vive atrapada entre a precariedade e a inmigración, e que hoxe moitos non poden soñar nin con poder alugar unha vivenda. Pero venade, tranquilidade. Rueda ten a solución. Sabedes cal é? Propaganda, propaganda e propaganda. Esas son as alternativas do Partido Popular. E, mentres tanto, non toman as medidas que poderían baixar os prezos, como, por exemplo, retirar esas vivendas ilegais de uso turístico que teñen no seu rexistro. É unha indecencia. Imos seguir defendendo o dereito á vivenda. Pero, sin algo, tristemente, está sendo eficaz o Partido Popular na desgaleguización do país. E é que van a piñón fixo. Xusto no momento en que menos galego se fala da nosa historia, sabedes cal é a súa proposta? Menos protección para o galego, máis claro auga. Queren conseguir o que non conseguiu Franco, que o galego sexa unha lingua morta. E esconden estas intencións falándonos de liberdade e de igualdade. E eu pregúntovos, onde está a igualdade e a liberdade para o galego? Onde está o 50% de galego no ensino? Onde está o 50% de galego nos medios de comunicación? Onde está o 50% de galego na xustiza? Onde está o 50% de galego na sanidade? Onde está? Rueda, o que está deixando claro é que ele está onde sempre estivo, detrás da pancarta contra o galego. Por iso mantén o decreto da vergoña, por iso vota en contra de que o galego se fale en Europa, ou por iso non quere reunirse conmigo para falar sobre o futuro da nosa lingua, porque a súa folla de ruta é moi clara: impoñer o monolingüismo en castelán e facer do galego unha lingua residual. Pero non o van conseguir, porque en fronte hai unha sociedade viva que quere o galego, que ama a súa lingua e que vai a darlle 1000 primaveras máis.
E imos facelo recollendo o legado de mulleres como Rosalía de Castro e de homes como Alexandre Bóveda, a quen quero reivindicar hoxe aquí nesta praza, traendo as súas últimas palabras ante aquela farsa de tribunal fascista. A miña patria natural é Galiza. Ámoa ferventemente. Xamás a traizoaría inda que me concedesen séculos para vivir. Se entende o tribunal que por este amor entrañable débeme ser aplicada a pena de morte, recibireina como un sacrificio máis por ela. Canta dignidade nestas palabras. Canta dignidade. E por eso indigna máis ver como os que non condenan o franquismo, os que se negan a recoñecer o Día da Galiza mártir de maneira oficial, intenten apropiarse con manipulacións da figura de Alexandre Bóveda. Non lle lo permitiremos. Alexandre Bóveda sempre. Un Partido Popular que está demostrando os seus problemas co pasado cando ataca a xeración que loitou pola democracia. Porque que problema ten o Partido Popular con Moncho Reboiras? Que é o que lle molesta? Que deu a súa vida por Galiza. Que lle molesta? Que Reboiras estaba defendendo a liberdade e a democracia mentres o seu fundador estaba no Consello de Ministros firmando sentenzas de morte. Que lle molesta ao Partido Popular? Non nos van calar nin intimidar. Cada mentira terá a súa resposta. Cada manipulación será denunciada e cada intento de enganar a sociedade atoparanos en fronte, coa verdade, sen medo e con firmeza, como fixemos con Altri. Altri, esa gran victoria do pobo galego e esa derrota sin paliativos do Partido Popular. O pobo galego derrotou as mentiras do Partido Popular e tamén ese modelo depredador. E quero decirvos algo, Altri é unha victoria, pero quedan moitas máis por vir, porque en este país, en Galiza, hai un cambio en marcha que vai ser imparable. Un cambio que aposta por un novo modelo de goberno, que confíe no país e na súa xente. Un goberno que poña a riqueza de Galiza ao servizo da sociedade, que deixe atrás ese vello modelo do espolio, porque estamos fartas de ser unha colonia enerxética de Madrid. E tamén estamos fartas de que unha presa de multinacionais queiran vir aquí e levarse os nosos recursos, levarse os nosos minerais para seguir forrándose e alimentar a política da guerra. Imos cambiar ese guión, porque nós defendemos un modelo de futuro sustentable que protexa o territorio e as persoas que viven nel. Cremos nunha industria innovadora que poña en marcha todo o potencial que ten o noso país, porque sí, Galiza merece máis. Galiza merece un goberno que enfronte o desastre dos lumes, que se tome en serio un problema que medra ano tras ano por responsabilidade do PP, que está promovendo o abandono do rural e políticas pirómanas que converten o noso monte nun polvorín. Galiza tamén merece un goberno
que respete e que defenda as mulleres, e non un goberno que despida entre aplausos aos agresores. Galiza merece un goberno sen dependencias nin sucursalismos para non sufrir máis a deslealdade dun presidente que boicotea a quita da débeda ou que vota en contra da transferencia da AP9, unha traizón que non esqueceremos. Galiza merece máis e imos conseguilo. Paso a paso, concello a concello. Imos facerlle ver a xente que hai unha maneira diferente de pensar e gobernar o país, poñendo as persoas no centro, como facemos sempre ali onde gobernamos. Pídovos que en maio de 2027 saiamos a gañar, que demostremos unha vez máis que cando nos poñemos a unha somos imparables e que este BNG é imparable e é a esperanza deste país. Un BNG coas portas abertas a todas as persoas que levan Galiza na cabeza e no corazón. Un BNG que sigue sendo a esperanza da xente de Galiza. Porque este non é o momento de baixar os brazos, é o momento de erguer as mans, sen desviarnos do noso obxectivo, a defensa inquebrantável de Galiza e da súa xente. E para iso, cada palabra conta, cada acción suma, cada persoa multiplica. Somos moitas, pero temos que ser moitas máis. O BNG é un proxecto para unir Galiza. E esa unión séntese hoxe aquí, con miles de corazóns que están latexando todos como un só. E esa forza e esa unión fainos imparables. Adiante co BNG e viva Galiza Ceiben!